agarran ahora ao decir que, como se desjudicializa, non pode quedar no ámbito da Administración de Justiza. Nos entendéramos no momento en que saiu a lei que o que pasaba era que precisaban de ser os xuíces os encargados, que sería outro tipo de personal, como podían ser os secretarios dos judiciales de primeira instancia e instructivo, os que podían encargarse do registro civil. De feito, están dispostos a facerse cargo do registro civil. Pero o problema é que o que dixo o Ministerio é que hai que sacar da Administración de Justiza. No momento que sale da Administración de Justiza, o problema entón que non leve, como se garantiza que é un servicio público? Quen vai a poder o registro civil se non queda no ámbito da Administración de Justiza? E o que podía, simplemente, porque por demais estamos de acordo. E nós, os funcionarios, eu non falo en nome de ninguén que non representa ninguén, simplemente coñezo, igual que a miña compañeira, como está a situación. Entón, o que decimos é que queden no ámbito da Administración de Justiza servido por funcionarios e que no caso dos povos e dos juzgados de paz se pense que as funciones dos juzgados de paz son para cuestións de importancia pequena ou de cuestión penal, cuestión civil, pero que no registro civil levan unha función moi importante e na miña modesta opinión penso que na maioría dos povos funcionan ben. Outra cosa que os registros civiles nas cidades grandes teñan problemas de atascos ou que estén colapsados, que todo ocurre, pero na maioría dos povos funciona con fluidez. Entón penso que o povo non gaña nada coa nova proposta que querían facer. É simplemente iso. Non sei se quere miña compañera decir algo máis.